Benvidos a Todo Mal. O programa que fixo vomitar a Spielberg. Pois hoxe imos facer un especial Noite Boa, Bo Nadal, Happy Christmas, Merry Christmas. Un especial Nadal, que teña este xersei non é casualidade. Que ese é un jersey de navideño. Eso ou da Orquestra dos Satélites, calquera dos dous. Eu como sinalches antes, como pon Santa en grande, pensei que era o mellor de Santa Magdalena ou algo así, que eres moi fanáticos na casa de unha santa. No, se fora algo cristiano poñería Virxe. Eu non o podía levar ti, bien, Non. todo correcto. Oye, é un invento bastante chulo do xersei este, porque alumbra cos movementos. É un xersei que non podería poñer Luis Cera, porque se lle acabaría. Estamos no estamos no Todo Mal especial Nadal. Oh, que bonito. Gústame moito Nadal, porque, joder, todo é bonito no Nadal. Quero dicir, non hai nada malo. A xente que di, a mí non me gusta o Nadal, e que che molesta? A min A xente... que me gustaba hasta que empecé a ter idade de ter que regalar cousas. bueno, aí E a sí. mí todo que sea gastar cartos, que non sei, para mí é como, ai, este nivel de compartir, de generosidade, todas cousas que me jode. Compartir, generosidade, mal, todo mal. Non Bien. me gusta. Aí te lo... Ahora, a Aí. época en gastar en ti mismo, a época en ser egoísta, esa época gustaba a mí. Esa época que se chama capitalismo. Esa época é a que te gusta. É a época que me gusta a min é Isabel Pantoja, en plan, todo para min, todo para min. Pero Isabel, eso por lei teño que dar aos fillos. Pa mí, todo. Entón, bueno, estamos no Isabel especial. Pantoja non sabe o que é legítima. Todo de Isabel. Que a única legítima que hai aquí é Isabel. Todo para mí. Como dicía antes de que me interrumpiras, estamos no especial de especial Nadal. Imos a dar uns consejitos, uns tips, unhas indicacións de como pasar un bo Nadal. Ai, que mal nos quedou. Sí, para ti, sobre todo. Bueno, nós o que fixemos foi unha lista de vai aparecer ahora aquí nun grafismo increíble que, Dios, uns efectos especiais brutais, pois fixemos unha lista de como celebrar ou festexar o Nadal en Galicia dunha forma super bonita, super feliz, super navideña, super guai. Creo que o Faríamos. explico exactamente. Sí, sí, Eu creo sí. que non sei. É que me molesta moito cando utilizas o plural en facer. Eu nunca fago nada. Chego aquí, Ah, séntome e adelante. Entonces, fixemos unha lista e eu, primeira noticia que teño. bueno, é certo, fixen unha lista. Está bien, fala con propiedade. Fixen unha lista e ora vouche enseñar e ti di o que che parezca, vale? Fantástico. É como dende Todo Mal, o sea, dende Carla, propoño que se debería celebrar o Nadal. Vale, fantástico. Entón, venga, vamos alá. Entón, o primeiro que hai que facer en Nadal é o primeiro que hai que facer no Nadal é escribirlle unha carta ao rei. No caso de Galicia, quen sería o rei? Os Reis Magos, non, Amancio Ortega. Porque el sí que todo o que lle podes pedir no mundo che pode dar. Menos dereitos nas condicións laborais. Non me lle pidas. Podeslle pedir. Para nada. Claro, porque Amancio Ortega é un... Ti podeslle facer unha carta aos Reis Magos, pero podenche traer purrelada. Home, que che pode traer os Reyes Magos? Mirra. Mirra, que é como dicimos nós a froita cando se pon se pon podre, mirrou. No, a mirra é como eu chamo Mirra a a cerveza froita. cando bebo moita, en plan, dame outras mirras. Entón, ti, como moito, os Reis Magos podenche traer o quen esquián, zudo como unha mula, a granxa de Playmobil, trapallada. Ti vai, pero Amancio Ortega que che pode traer? Ostras, unha máquina para curar o cáncer. Por exemplo, e non che ven ben no salón. Mira, aquí temos os novios que me deron nunha boda e a máquina que va a curar o cáncer, que lle pedín a Amancio Ortega. Pero tes cáncer? No, pero nunca se sabe. Mellor ter a máquina e non necesitala que non tela que che faga falta. Entonces, por eso que lle pidades, pagades a
unha carta con todo o que queredes e lle mandedes a Amancio Ortega. Podedelas depositar en calquer zara. El despois xa lle fan chegar eles. E dis ti, non cho vai a traer, non sabes. A mellor levantas un día e di, dame as cartas esas, e aún voulle cumplir o capricho. Así que xa sabedes, mandade, e non vos cortedes a pedir, que non é Eu, por por exemplo, xa lle pedín o yate. o yate. O que ten ese xeiro. Non outro, non, ese parece suficiente. Porque foi un pouco mala, se fora bo de todo pedille o Imperio. Pero si só lle pedín Pero o... eso xa o pide o Marta Ortega. Non podemos pedir todos Entón, o eu mismo. pídome, entón a mí que me deu o gallego, joder. Vale, Eu a Amancio Ortega pedinlle a paz no mundo. Entonces, a paz no mundo que me dea un par de millóns de euros, porque non pedo hostias. E aí xa non hai paz no mundo. ten cuidado con pedirlle a paz no mundo, que o mellor é capaz de poñerse a duplicar a paz Padilla. E iso non o queremos. As cousas hai que pedir con claridade, vale? Sí, Que vale, queremos un bolso de non sei que marca vermello, pois pedilo todo sí. así por orde. Sobre todo, si na vosa casa Papá Noel es un señor de 40 años que vai facer as compras. Marcádelle ben as cousas. E marcádelle ben o xoguete, porque depois ven un quién ese quién del palo e botamos as mans á cabeza. Pero Moncho bastante ten con ir despois de traballar ao centro comercial. Dime, me cago en Dios, son todos iguales, Un Power Ranger, que máis dá Power Ranger? Se queres o rojo, poño Power Ranger rojo. Papá Noel non é divino. E se queredes un jersey talla S, azul, puñede todo. Que ten que saber a talla, pero a mellor despistouse. Vale, seguinte punto da lista. Algo moi de Nadal, de época de Nadal, é facer unha foto con Papá Noel, que en Galicia sería Marcos Pereiro, por exemplo. Que eu teño a teoría de que se está preparando para unha personaxe de Papá Noel, ir a facer unha película, ou mellor a segunda parte do Era Visto, non sei. Eu creo que Marcos Pereiro é Papá Noel. O de non che mucha era unha tapadera e ahora vou con todo. Non, eu creo que o que pasou foi que, como os actores, sabes, que só teñen un traballo ao ano, pois el di: "Que eu quero este traballo todo o ano, que comer hai que comer, non podo vivir todo o ano e traballar un día, Papá Noel todo el año". Ups. Hostia. Bueno, aquí en Aprezo mal. Despedida. Vale, Bueno, podemos dicir que na túa casa caeu un raio. seguinte punto, seguinte proposta para ter un super Nadal en Galicia. Ir a un mercado navideño ou ao de Padrón. Vas ali ao Espolón. É navideño? Non, pero podes comprar brajas por 3 euros, 5 por 3 euros, por exemplo. Podes comprar sementes para plantar pementos, podes comprar unhas All Stars, podes comprar o que queires. Que as All Star a mellor non son as mismas da tienda. Bueno, e que? Oh, Tampouco detallitos. pon que igual non pon All Star, pero igual tampouco pon 70 euros. Tamén hai que dicilo todo, vou dicir unha cousa, os mercados navideños están moi ben, pero Mm. hai pulpo. Yo aí Por iso, ao mercado de Padrón. Aí hai pulpo, home, coí de comer o pulpo á de guerra. Por qué? Porque a ver se ve este vídeo e me invita. como a de Gerro, a de Real, en Padrón vas á de Real. Ah, sí? Claro. Bueno, o que invite primeiro. Non me compensan a min estes. No, a verdad, pídete unhas patacas, tío. Sendo vegetariana, a verdade é que non me compensa a min estes rollos. Vale, A entón, se ir a ao mercado. señora vou contar unha cousa personal que se debería contar. A señora de aí era vegana, pero por non renunciar á tortilla de patacas fíxose vegetariana. Eu sin tortillita non podo estar, a min. Caprichitos de gente que non ten nada que comer en Galicia. Dame tortillita para que ti. As galiñas en polugo, carne moitos animales, pero as galiñas en polugo. E gracias que non estou comendo atún, que estou moi cansadita da pregunta de: "Pero atún comerás?". Bueno, por onde íbamos? Seguinte consello. Deixarlle aos Reis Magos, debaixo da árbore, Estrella Galicia. Claro, Deixarnos de galletas tanta hostia. é verdade.
Eu, se fora rei mago, claro, tampouco dixo, ela di estrella. Eu o único que dixo é non tanto azúcar. Porque Azúcar non eu, empampulle. claro, sobre todo que o rei mago vai tendo unha edad, o mundo evolucionou, que córtalle un pouco o xamón, pícalle un pouco o queixo, sobre todo variedade. Xa, que non todo o mundo galleta, galleta con leite, galleta con leite. O pobre Papá Noel, bueno, os pobres Reis Magos acaban ca barba chea de farangullas. Entonces, póñelle un pouquiño de xamón ao ajo rico que lle gusta a el. E pois que está moi feo, o día 5, ao mellor cenar langostinos, vieira, nécoras e despois andar dando aos demais galletas. Si ti non vas cenar galletas, non lle digas aos outros, cabrón. A ver, tamén hai que ter en conta que igual os Reis Magos veñen moi fartos de comer noutras casas 7 pedazos de rosca con colacao e 27 ginebras con tónica de cereixa. Entón, bueno, queren algo máis así liviano. Claro. Poñédelle gominolas, que é o que chama a Cuba Libre. Falando de árbore de Nadal, poñer sempre unha árbore reciclada. Por exemplo, a do veciño. Mas reciclada non pode ser, vas á casa do veciño colla pola na túa, recicladísimo. Ou, se non queres porque che dá rollo entrarlle na casa ao veciño, varlle a leira, cortarlle un pino e listo, ya funciona. Tampouco. Ou tamén, que algo que sobre moito, eucalipto. Eucalipto, Eu sí, por min empezamos a facer árbores de Nadal de eucalipto. sí. Empezamos E aforras en bolas, porque non hai onde corjarllas, entón pos o pau, as luces ao redor e venga, a funcionar. falando de colocar o árbore de Nadal, igual temos que empezar a plantearnos o de cantas árbores de Nadal pode montar unha persoa, Sí, non? é verdad, quería mandar unha mensaxe. Eh, Padres, madres, pais, nais de alumnos. Por se acaso hai xente de Pontevedra escoitándonos, non? Sabes que saleume mal. Pais e nais, por favor, deixade de obligar aos nenos a montar árbores de Nadal, porque están montando a árbore dos avós, a dos tíos, a da casa, a do cole, a de música. Hai algún neno que se dou de alta en autónomos de tanta árbore que está montando. Os nenos agora mesmo en Galicia, cando van a ver as árbores, en vez de dicir: "Anda, que chulo", ven e di: "Ai, que trapallada, quen che fixo isto? Chamarranme a min e quedábache chapado". É que moi gracioso ver os pais dicindo: "Vamos montar a árbore que lle fai moita ilusión ao rapaz". A min ilusión faime o móvil, a Game Boy Advance, montar ou traballar non me dá moito. Bueno, pois queda aí esa mensaxe a ver si, non sei, se atende as túas peticións Rueda, ou ni todo o panorama, eu que sei, o que máis mande neste país, que eu non sei. Quen está vigilando aos cativos neste país? Porque falando de decorar a árbore de Nadal, o noso consello é que poñas na árbore de decoración que colgues cousas que che traen bos recordos, non? Por Ujú. exemplo, mira, hai xente que está poñendo, fotos dunha ecografía porque están embarazados. Eu poñería a foto do chaval que fixo que me correra na primeira cita, por exemplo. Por exemplo, quero che dicir, a ver, Recordos bonitos. recordos bonitos, claro, claro, claro. Eu Que despois, colgaría, a receta de miña nai dos callos, porque é un recuerdo por bonito exemplo, para min, eso moi que por exemplo, que despois isto vai un pouco vinculado co outro consello, que é queimar na cociña de ferro os teus peores recordos. Eu queimaría a foto do chaval que non fixo que me correra na primeira cita. Para colgar de bons recordos no árbore, eu tamén colgaría a etiqueta de Ron Barceló. Mejores recuerdos que eses no tuve jamás. Despois, eu prenderíalle o lume, por exemplo, ao contrato de traballo que non leva implícito unha paga doble en dicembro. Que está ben que digas que é en decembro, porque eu como nunca tuve unha, non sei nin en que mes é. É que para ter unha paga doble hai que traballar. Eso para empezar. Xa, Estar deitado na cama eh, non conta como traballo. disculpa, estamos falando de traballar ou de cobrar nóminas?
Vale, Porque non ten nada que ver. seguindo ca decoración, recomendamos poñer na punta de todo o árbore unha man. Por qué? Porque todo o mundo sabe que aí debería de haber unha estrella. E agora sale aquí publicidá. Vale, e seguindo ca decoración de Nadal. Ujú. Isto vai para os de Vigo. Se és de Vigo, non poñas luces, porque é o que me vai chamar a atención. De repente ver unha oscuridade aí no medio de todo o lucerío é como, que Claro. porquería. Hai nenos que van a Altamira, non? De excursión. Os nenos de Vigo van a case sin luces de Nadal. Despois, un super consello que isto non se pode, que se queres ter unha Navidade, isto telo que cumprir sempre a raxatabla, que é que a tarde de noite boa vai sempre botar a pachanguita. Efectivamente. Me apunto porque lo hago. Porque a pachanguita está moi ben pensada, porque como se bota a pachanguita na noite boa? A pachanguita da noite boa bótase cedo, porque claro, Cedo que hora é, máis ou menos? é noite pronto, entonces cedo xa se vai a tomar o café despois de comer con intención de pachanguita. Escoita unha cousa, a pachanguita, cando falamos de pachanguita, referímonos a ir xogar ao fútbol. No, a bailar pachanga con xente moi baixiña, non te jode. É que, o sea, estásme dicindo que, a xente queda para ir xogar ao fútbol o día de Noiteboa con intención de beber. No, no. Quédase a beber con intención de xogar ao fútbol. É moi distinto. Ti ás 3 da tarde xa estás con un café ou con un chupito de licor café. Máis ben. O día de noite boa. Despois botas a túa pachanguita, dúchaste, eso sí, porque é alcohólico pero limpio, e despois estás a cubatas hasta que dea a hora de comer. Imagínate, ás 3:30 xa acabaches o licor café, estás botando a pachanga, ás 4:30 estás a Cuba Libre. Claro, toda esa xente, ti sabes que nunca chega a ver o discurso do rei. Pero vi discursos de outras persoas antes. Outros reis, Claro, claro. do rei dos cubatas, do rei do licor café, do rei da taberna, claro, sí. Eu vouche dicir unha cousa, con este rei no, pero co anterior entendíase o mismo, os discursos que Reivindicamos a pachanguita desde aquí sempre, non? reivindicamos a pachanguita sempre, de noite boa. Non E en podes ter a pachanguita en pechao, quero dicir, si imagínate, Sí, claro, se en chove, se pabillón. Sí, fai sí, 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 sí. No, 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 a pachanguita se é pode chegar para xogar ao fútbol 7. no, fútbol sala. Non existe o fútbol 7 ao Sí, mellor. pero tamén é en aberto. Isto é moi no, es que deches nun clave nalgo moi importante. A pachanguita ten que ser en pabellón. Por Claro. qué? Porque se chove non che deixa entonces, sempre hai que ter pabellón e buscar pabellón e pedilo xa dun ano para outro. É importantísimo. Non é tan importante que alguén lle acorde levar o balón. Eso é, o que hai é que ter o pabellón. Aquí temos o pabellón reservado e agora se non vamos, é que claro. Dicíamos que o Nadal é época de compartir, de xenerosidade, entón nós estamos moi a favor de donar cousas inútiles. Por exemplo, cousas superinútiles. Meu cuñado. A ver, vou dicir unha cousa e isto despois se queres quítalo, pero estes chistes son graciosos, menos si sí que estás un cuñado, porque está ese pobre señor ahora dicindo: "E a min esta hostia por que me cae?". Pero cousas que se poden donar inútiles. Cuñaos. O Ya. Tinder, que Antonio non o estás usando. O sea, estás usando, pero non che estás sacando rentabilidade. Eu vou Tira dicir con unha cousa, tira con el. hai Tinders que veñen fallaos, que está mal a aplicación, porque eu doulle Sí. match e non me non debe estar mal, sabes, non me salen de volta. Necesita unha actualización. Debe ser eso, non actualicei. Mira, como se lle Hai mete a cousas actualización na que follas? Esa actualización. Se hai que dame igual pagar, se hai que pagar un pouco non me importa. Entón, cousas inútiles que podes donar, cuñaos, o Tinder, a freidora de aire, Eh, deixemos xa desa broma. sí, é peor todo. Pero non gastas aceite, e aí tampouco está rico. Entonces, é que cousas inútiles, o jefe. Falando do jefe, recomendamos escribir nestas épocas de amor, escribirlle á xente á que odias. Toda esa xente que estás durante todo o ano pensando: "Teño que mandalo a tomar polo cu", pois non o deixes pasar. Escríbelle, dille o que pensas, dille Eso, que sí. eso.
O mismo che costa mandar unha felicitación de Nadal que mandar a alguén a tomar polo cu. Dache o mesmo traballo e valo pasar mellor mandando a tomar polo cu. Porque vouche dicir unha cousa, a xente que lle queres, sabio, Mm. pero a xente que odias a veces non se dá cuenta. Entonces é máis necesario que lle digas, mira, non te soporto, vaite tomar polo cu. Entón, claro, falábamos de ir á pachanguita, pois despois da pachanguita estaba eu a mandar mensajes á xente a gracias. Claro, espera tercer cubata. Tercer cubata é o momento para empezar a Porque, puñerlle. Eres claro, gilipollas. porque eres capaz de dicir eso, de que eres gilipollas, pero non chegas aínda a amenazar de muerte. Entón, É o momento exacto. Ten que ser o terceiro Cuba Libre, non ao quinto. no, Sabes que, quinto hostia, lugar. é que me acordo unha cosa. Sabes que hai unha cosa moi graciosa que ti cando vas botar a pachanguita esa de Navidad, despois bebes un cubata, dos, unha cervecita, cada un o que está acostumbrado. Que pasa? Que polo medio do bar sempre ten con su buena intención de obsequiar con unhas copas de champán. Que pasa? Que iso descontrola moito ao cubatero. O cubatero sabe que pode tomar 5 cubatas, e con 5 cubatas ele está a muerte. Que pasa? Que lle tomas 4 de champán e despois é como entonces, por favor, se ides á pachanguita de Navidad, despois ides aos cubatas, calculade, 2 copas de champán fan un cubata máis ou menos, vale? Que non vos pillo tordo. Despois de consello do Ministerio de Sanidade. Outra cousa que isto quero importalo de Estados Unidos, que é que sabes que sempre van os nenos en plan coro, cantando polas portas, Ave María, cuando se les mía, nada, de verdad. Pois eu o que propoño é facer isto aquí tamén, sabes, ir polas casas dos veciños, e cantando, pero cantando a paixoliña do galo, a de Pili Pon. Ah, de Sabes? verdad. Entón xa parte tintón. O galo cando canta de día, de día. Mira, unha reflexión que me veo agora. Os nenos gallegos non van cantar por aí, os americanos sí. Os nenos gallegos non van pedir polas portas en Halloween, os americanos sí. Os nenos gallegos non, xa casi nunca os ves ca bicicleta, como os americanos que van pola aldea na bicicleta seguidos. Os nenos gallegos pos americanos son nenos andaluces. E outra cousa, as cancións de Nadal sempre teñen o mesmo ritmo e as voces son molestas. Pode ser que o reguetón sean panxoliñas? Lo dejo aí. Reflexionemos ya. Vale, seguinte consejito. Para estes días de frío, que se fai de noite pronto, que non sabes que facer, que dis ti, ui, que quero facer un plan super navideño, que fago, tal. Pois podes ir patinar ao Parque da Alameda sobre plástico. Que se xía un pouquiño fuerte, podes patinar sobre o plástico das fresas. É gratis. Non tes que... Que tú tal vas facer o mismo, porque non sabes patinar, María José, non sabes patinar. No, Claro no. que si, o Que único te, que queres é que te... romper unha perna para ter unha excusa para non ir a comer a teus ojos. Iso é Eu, o que queres. que ides con 36 anos e pedides o pingüino para ir... Eso está físico. Mira, eu non teño puta idea. Vou e caio, pero non pido pingüino. Me niego. Prefiero partir o lombo que andar con pingüino. Que sempre tes un amigo que che di, vamos a patinar ao parque de non sei onde, da Alameda. No, que aburrido. Que aburrido, non me quero matar, non quero romper a cabeza, non me quero cortar con esos cuchillos que teñen esos zapatos. A mí iso vai ser aburrido. Vamos a ver, cando nos fixeron o cambio este de eu cando era neno, bueno, cando era neno íbamos a patinar sobre xeo, a pistas de xeo, levábame ca escola, digo, non, meu pai non levábame a traballar, non, a ver, perdón. Levábate ca escola, levábate a unha pista de xeo a patinar Poche de dicir puta unha cousa, madre, que? a min a excursión máis loca que me fixeron foi ir ao domo saber parir a aquela muller que se causaba tanto. Considero unha pista de xeo non me levan de excursión. Que Xa, o rapaz aquel do parto do domo sabe que veu toda Galicia en pelotas. Como estará ese rapaz en plan, aquí non sei, que lle pasou miña nai vendeu os dereitos e eu todo. ouve deso xa, non? Estabas que pagándolle deso, Temos que facer un día a entrevista do neno que pariron no domo.
Sí, era eu, un traumatizado para sempre, todo o mundo a chillar co meu parte. Levoume 9 meses preparar o papel. Bueno, entón que levábanche de excursión, é que Joder, que estás iba sempre disfrutando a tua vida non nos interesa absolutamente nada. A ver, a ver, levábanche de porque o excursión. máis guai que fixemos de nenos foi ir a patinar sobre hielo, entonces quería contalo, pero se non se pode contar, pois se pode contar. Que te levaban na escola. Sí, e levábante a patinar sobre xeo, e molaba, joder, porque patinaba sobre xeo. Recordo que o profesor de gimnasia levou un vaso de tubo e aproveitaba para facer cubatas. Que che leven de excursión a patinar sobre xeo. É de nenos pijos. Ah, sí, super pijos, a verdade é que Quero che dicir, a mí na unitaria leváronme a ver como paría unha porca. levanta velo porque non o vías, nós xa o víamos na casa, non necesitábamos que nos non era unha novedade, era, vamos ver parir unha porca. No, no, lévanos a patinar sobre xeo, que é o que non nos estamos facendo na casa. Bueno, hai casas de pedra que poden patinar sobre xeo, de neve. Sí, así así parteu o meu abuelo a cadera, venga. Bueno, excursión, sí, que? Joder, Estás sentindo máis largo que a porque non legislatura de é Mariano que xa non Rajoy, sei eh? nin con que quería decir, que me estás liando con intentar quedar de nena pobre cando fuches ao colegio privado. A ver, Que privado de que é? non sei, perdi o túa nai, a mí xa me gustou. O máis privado que había en Dodro no colegio era a cafetería que nos daban churros. O único que hai privado en Dodro é un vado privado diante diante do Bucarest. Bueno, eso, pois que antes ibas a patinar sobre xeo, molaba, había xeo, tal, e agora van practicar os nenos sobre unha placa de plástico. Que me pode mal hostia, xa está. Eu É todo antes para tiña un montón de chistes, tiña un montón de cousas non, graciosísimas, non, tiñes unha eh, mierda, tíñame te interrumpín. iba a virme comprar este monólogo Berto Romero e agora a tomar polo bo, porque a princesa non lle gustou que eu falara. Pois nada, dálle ti para adiante. Bueno, despois deste bochorno increíble que acabamos de sufrir, seguimos con cousas de Nadal, que hai que facer en Nadal. Ver películas de Nadal. Que se ve, que películas de Nadal se ven en Galicia? As de vaqueros da Calleja. Porque están todos os domingos, película de vaquero, película de vaquero, película de vaquero. Que distes, son de Navidad? Non. Pero que van facer? Van seguir poñendo as películas de vaqueros de toda a vida e a cada casa de Galicia van mandar un jorro de Navidad. Entón ti cada vez que sale John Wayne, poxo. E dite, xa está. É John Wayne Navidad. Más rápido que el viento en Navidad. El bueno, el feo y el malo en Navidad. Que é un jorro de papel En que Navidad, todo. é un jorro de papel que se pega na pantalla, non? Entonces ti vas perseguindo a John Wayne. Parece unha idea Podes fantástica. poñer ao cabalo, podes poñer ao malo, quen queres. A quen que porque películas navideñas en Galicia non hai unha película de Nadal en galego. O máximo que pode haber é un especial dos Tonechos, non? Sí, sí. Películas navideñas, Pocahontas, Por qué? non sei. Dixen, vouno dicir e seguro que me vean un chiste. E non, non vino. Pásame como a Malicia Noticias, confían en que veña o chiste, pero nunca ven, nunca ven. Dani se le espera. Ver películas de Nadal en gallego, non? Se fixeran unha comedia romántica de Nadal na gallega, quen serían os protagonistas? Xa sei. Sería Luís Tosar. Gallega, gallega. É gilipollas. Vale, a ver, quen podría ser? A parella da comedia romántica. Ten que ser unha guapa. Tani Beiras. Netflix, ahora en Netflix saleu unha que é de Lindsay Lohan, que ela fai de todo, canta, baila, drogas e Sí. todo. Lindsay Lohan fai de todo, menos traballar, ela lo que le eche. Entón ten que ser unha persona super polivalente. Polivalente, pois Tania Beiras. Tania Beiras sería a chica. Sería a prota. Necesitamos ao chico que podría ser. Ten que ser un guapo. Guapo que sepa falar galego. Chris Mm. Evans. Lévanos menos tempo aprenderlle gallego a un americano que facer guapo a algún gallego. Vale, entón sería Tania Beiras con Chris Evans Con Chris aprendendo Evans. galego. Tania Beiras non pon pegas. De feito, Tania Beiras di que non fai falta pagarlle, que xa vai a primeira gratis e xa pagaremos despois.
E nada, o pai da noiva sería Octavio Villazala, e xa temos os Eh, caras, temos os o, renos, temos todo. o, os pais do novio sería huérfano, porque non imos pagar máis billetes de avión desde Estados Unidos. Estamos moi mala cousa. E xa estaría, non? Onde se enamorarían? Claro, en vez de ser no parque este de Nova York, enamoraríanse no En Mariña de Chantecler. Porque está Tania tocando co seu grupo Tania Beiras, que No, é pois a min gústame máis. Tania Beiras está no Marineda City, no IKEA, mercando ah, todas as cousas para o Nadal. E ujú. Cris, E o facendo americano. e facendo historias, para ver se IKEA lle regala algo máis bo. Vale, entón chega Chris Evans, que lle dá un apretón e ten que ir a un dos baños de exposición do IKEA, e mentres Tania se está facendo un selfie veo a outro no ba e aí se enamoran, porque No, se e primeiro sabes que estárense fai? insultando. Sabes que fai Dille Tania Beiras? porco e el dille, Claro. beach, de playa, en playa, non sei por qué. Claro, Tania Beiras vaille botar a bronca ao tipo, en plan, porque a min dame ela sabe que é Chris Evans, a mí eu son Tania Beiras, a min dame igual ti. Aquí non se pode andar cajando no váter ese, non se pode, porque xa o fixen eu e aínda vai colmar. Vale, entonces Tania Beiras botalle bronca a Chris Evans, que quedan super enfadados e cada un vai polo seu lado. Entonces, claro, donde se volven a encontrar? Na Chantecler, cando ela está Aí está. actuando que el vai a un concierto. Están Grupo Tania Beiras, Panorama e Chris Evans de público. E Chris Evans está de público porque é mozo de Fátima Pego. Guau, Porque giro dramático. sabes, ten que haber un tiquitrilli. Claro. Entón, no descanso, ela, claro, como hai conflito agora? Home, para min un conflito perfecto sería que se liaran entre elas. E que den polo cu a Chris Evans. Moi navideño todo. Poñen jerseis destes navideños como o teu, e fan unhas galletas en E listo. Bastavales, Vale, claro, venga, e pois agora a perfecto. película chamámoslle Jódete, Chris Evans. Jódete Chris Evans por Navidad. Por Navidad. Outro consello para unha Navidad perfecta. E é facer un adorno navideño para a porta da entrada da casa. Sabes estes que son así Ujú. redondos, que son así como de verdes. Bueno, pois facer un adorno de Nadal para a porta reciclado. É dicir que a coroa do morto váleche, sabes? Pois vas ao cementerio, colles unha corona, pola na porta, quitaslle o de descansa en paz e polles a Ou coroa non, a ver, é adorno ou non é adorno? e adorno é reciclado, é redondo. En principio todo en orde. Que si queres facelo un pouco navideño, para, bueno, quitarlle así ese rollo, pois botarlle un pouco de neve en polvo. Eso es. E non vas saber se é navideño ou se vén dunha festa de Kiko Matamoros. Hai que reciclar, e queremos reciclar, pero non matedes unha persona para poder ter a corona para poñer na parte. Si che cadra que morreu alguén eses días, sí, si non, no, a ver si nos imos volver locos por el reciclaje. Seguimos cos consellos de Nadal. Ujú, En Nadal, en inverno, moi importante facer bonecos de neve. ujú. Eu recomendo facer, como aquí non soe nevar, facer bonecos de neve chantando ao teu pai na horta. A barriga, o sea, redondo xe vai estar. Non hai como olear. Poslle o traxe da boca, un paraguas na man, e máis boneco de neve que ese, vais mover o mismo que un boneco de neve. Se xa lle pos un sofá, non se move de ali hasta agosto. A non ser que lle digas: "A mí o que me gusta é Luis Enrique", aí sí que se revuelve. "Como que Luis Enrique? Non lo puedo ver". É moi importante nestas datas tamén facer calendarios de advento. Eu recomendo que o calendario de advento sea, con tabletas de turrón, é dicir, repartidas, non, unha tableta por día, de aquí á Navidad. E logo facendo ese calendario de Adviento desde outubro. Que vamos a ver, un poquito de control. Pido, por favor, al señor Juan Carlos Suchar, deixa de poñer Suchar en outubro, porque me estás acabando con la salud. De toda a puta vida o Suchar chegaba a finales de noviembre
eu comía unha tableta por día hasta que o quitaban en o 6 de xaneiro e estaba bien. Ahora, se en outubro xa estou con a tableta de suchar. Vale, despois, outra recomendación que eu xa puxen en práctica, que é poñer xerseis feos pero divertidos. Como Roberto Vilar, por exemplo. En Nadal hai que facer cousas, pero tamén é moi importante evitar cousas. É moi importante invitar non. É moi importante evitar ao Grinch do Nadal. Sabes o Grinch, non? Conocemos. Que sería o Grinch do Nadal en Galicia? Algo que sea verde, que non lle gustou Navidad, que che quita as ganas de celebrar, podría ser a Guardia Civil. E ademais, o Grinch quítalle os regalos aos nenos. Como che meto unha multa fuerte, tamén lle vas ter que quitar os regalos aos nenos para pagala. Despois, moi importante, agasallar moi importante agasallar aos teus seres queridos e á familia tamén. Entón, por exemplo, a túa nai, que lle podes regalar así como idea de agasallo? Os cromos do Sálvame Deluxe. A meu pai, eu, por exemplo, regalaríalle unha tarde en silencio, Agradeceo bastante. que nadie moleste. A un cuñado, que lle podes regalar a un cuñado? Un pin de Ciudadanos. Ou darlle Pero, razón. E por un pero día lle des a razón, xa, creo que xa. o malo do pin de Ciudadanos é que é bonito regalar algo que non teña. Non. A unha avoa podes regalar, por exemplo, un audífono para o avó, que Bien, o vai agradecer. para que lle escoite berrar, bien. Sí, porque estamos cansados de escoitar nas aldeas, sobre todo, as señoras berrar co home, non? E por outro lado, ao avó o que podes regalarlle é quitarlle as pilas do audífono para que non teña que estar despois estamos nunha época que se inventou unha cousa que non me gusta nada, que é o amigo invisible, Ujú. que é un xogo que se fai para regalarlle a xente que non quere regalarlle nada, porque se eu te quero regalar algo, regalo, non fai falta que me E salga no dígocho, sorteo de claro. terche que regalar algo, non? Entón, o amigo invisible, acordádevos, é invisible, pero despois todo se sabe. Ser cutres, pero poquito. Sabes, isto regalar calcetíns ou unha taza de Mr. Wonderful con frases que che animen a vivir, a min non. No. Unha cousa que se fai moito no amigo invisible, ti que nunca xogastes, é que sempre se pon un límite de precio. Ah. Imagínate, 10 euros. Sempre hai o cutre que gasta 5 e sempre hai o flipao que gasta 25. Isto do amigo invisible pódese facer sin límite de... Por exemplo, pódelo facer na empresa sin límite de cartos gastados. O sea, si todos son os xogadores do Real Madrid, sí. Claro, porque se é que me gustaría a min. Bueno, en caso de que todos os regalos vos fallen, regalar unha botella de licor café. Eso funciona así. Eso non é ser de hierro, eso non fai. Como Eso, nas bodas. eso gusta máis hasta a min que non me gusta o café. Como terá que ser? Canto che ten que Pero gustar bueno, o licor, como porque che guste o licor, café, non gustando o café. o último consello é facer un Christmas, unha postal de Ah, Navidad. vale. Pensei Porque que era agora armar un Cristo en Navidad. Era un Christmas. no, facer un Christmas, que é facer unha foto navideña e, repartila entre os teus amigos, en plan: "Feliz Navidad", que en plan, mensaje chegábame, non me facía falta unha de gilipollas. Que ahora mesmo está gustando moito o tema de si tes un cativo, disfrazar o cativo de elfo, para sacalo na foto, si tes o gato poñerlle o gorro de Navidad, si tes un can vestilo de Papá Noel. Non me fai falta. Quero dicir, non me apetece verche a ti, menos me apetece verche o fillo, o can, o gato e a túa abuela. Entón pidemos, por favor, parar un poquinho xa cabra esa, vale? Entón, bueno, isto por que é? Porque estamos importando todas as tradicións de Estados Unidos, están vindo pa aquí. É como tontería de facer baby showers, que pensábamos que isto nunca iba a vir e estase facendo no araño. Ojo, cuidado. Sí, eu tería unha frase para dicirlle, Antonia, menos Netflix. que, que vos estades chalando moito con Netflix e con todas estas trangalladas. Xa hai aquí as cousas as de sempre. Ti cando te Netflix, preñabas antes non che compraba, non che facía unha baby shower. Traíanche unha caixa de galletas ou unha botella de Samsung e con eso criabas ao rapaz. Agora andas atrapalladas.
É a culpa de Netflix máis de Instagram, porque escoito moito a frase de "Non, que sigo unha influencer de Miami". De Miami. Queres que che enseñe o Christmas máis famoso deste ano? Pois Venga, vamos. dale. O Christmas máis famoso deste ano, como sempre, que é o que nos dá o pistoletazo de salida ao Nadal, o Christmas dos Reis. Pistoletazo de salida do no terrero. Sí. Vale, pois este é o Christmas da Casa Real deste ano, que son, como podes comprobar, son Sonia e Selena. E que ben este ano. Vale, ahora vouche poñer un compromiso. Cal é cal? Ah, ver, pois eso xa Non o sabe nin o Barbas. Leticia. chama á cativa. Dille Leticia. Felipe, bótalle a bronca a Leonor. E colle Felipe di, Leonor, ven aquí. A verdade é que se parecen máis por Gemeliers, Sí. Claro, o nombre de Gemeliers. E ademais que aquí salen abrazándose como todas as irmás, non? Salen abrazándose porque a nai lle di: "Ponte aí en plan hermanitas", sabes? Non teñen ganas de se Vai abrazar. me gracia que o Christmas navideño é de en outono, porque que ten de navideño eso? Non, non son follas de outono detrás e Sí, só máis eu ben que este un Christmas navideño parece La vuelta al cole del Corte Inglés. Pois si, este é o Christmas deste ano, un pouco se supoño justo, porque a mí o que me gustaba foi o do ano pasado, porque salían os 4, que salían a familia ao completo. Bueno, eu E por que para cada foto lle introduciron algo analmente a Leticia? en a Leticia, é Zapatero. Eu creo que Leticia, pola cara, pola cara, que podería estar dicindo? Eu creo que estaba contando un chiste. Didi. Eu creo que estaba contando un chiste nese momento, sabes, en plan, como para aliviar tensións, en plan, para que saiamos en plan natural, hai que saír natural, que se non salíades ca cara moi forzada. Entón, mirar, vou contar un chiste, veña, vou contar un chiste. Dille un ao médico, non lle di por ninguén, dille un ao médico, non fun eu, Felipe, dille un ao médico. Doctor, póngale la eutanasia a mi marido, pero no le diga nada, que es sorpresa. Pudo ser calquera, Eu, si, conocendo un pouco a Leticia, creo que estaba a Leticia era, bueno, e agora, quero que salades todos moi sonrientes, todos moi contentos, vai sacar unha foto José Luís, e creo que estades todos moi contentos. E entón ela puxo a sonrisa, José Luís tardou 4 segundos e xa estaba en plan, saca a puta foto, José Luís, saca a puta foto. Queres dicir algo máis? Eh, sí, quero dicir que feliz Nadal, que pasedes todos moi ben, que esteades cos vosos seres queridos, que comades moito, que bebades máis e recordade, a comida de Noiteboa e a de fin de ano é pa gomitar. Porque se a gomitas, disfrútala 2 veces, cando entra e cando sale. Así que, por favor, disfrutade da vida e dos manjares deste Nadal. E se queredes enviar tabletas de turrón de Suchar, a esta directo. E acabas de copiar un discurso ao rei emérito. Este é o Pois damos por concluído este especial Nadal en todo mal. Podedesnos seguir, como sempre, en Twitter no, Temos todas, menos unha e vai dicir eso. Pois, vida. Podedes seguir en Instagram, en ebooks, en que máis? En TikTok, en YouTube, temos community manager ajeno. A que no, que a saber o que vamos a ser community manager. Si Temos un son community community manager, manager, temos un community manager que che di ao mellor ás 4 da tarde. Subo vídeo agora. Home, eu creo que agora é pronto e tal e que cual. Ahora xa subí. si ser community manager é contestar a todos os comentarios con así soy. Temos un community manager que a mentalidade de Luisa era un día subo vídeo ás 4, outro ás 8, outro ás 3, outro ás 10. Ao mellor chámame e dime, son as 12, será moi tarde para subir vídeo. A ver, ti que crees?
Vou non subir, por si acaso. Por si acaso. Entón, Por si vos acaso hai unha facendo persona que se conecta ás 12 solo e é para enganchar aí. vos non tedes que estar pendientes sempre. Sempre, claro, claro. Tampouco pido tanto. Justamente, en plan, ti que faz, facilitas a xente subindo á mesma hora? No. Eu, complico yo, para que sea fan de verdad. Pois nada, despois de todo isto, por min xa estaría. Chausillis.